Esta iniciativa se enmarca en el segundo Plan Galego de Inclusión Social, diseñado con la finalidad de avanzar en la igualdad de oportunidades y, en este caso, con el objetivo claro de buscar la integración de las personas con discapacidad en el ámbito laboral. Hasta el momento, el programa de integración ha supuesto que 58 personas con discapacidad pudiesen realizar un trabajo, de las que 38 accedieron a un puesto de trabajo estable. La Vicepresidencia de la Xunta desarrollará este programa con la colaboración del Concello de Ourense y la Asociación Aspanas. Estes programas que se están aprobando aquí hoxe, pois forman parte dese segundo Plan Galego de Inclusión Social 2007-2013, no que estamos facendo unha aposta importante coa creación de 22 equipos que están ubicados no territorio das sete grandes ciudades en 11 oficinas de I+B, de Igualdade máis Benestar. Ao mesmo tempo, temos tamén previsto crear 7 centros de inclusión e 16 unidades tamén de inclusión nas cabeceiras de comarca. La misma mañana que la secretaria xeral de Igualdad de Carme Adán presentaba la guía de actuación ante la violencia de género, conocíamos la muerte a manos de su marido de una mujer en Cangas, una nueva víctima de una lacra social que ya se ha cobrado 7 vidas en el primer mes de 2008. Parece que, bueno, claro, cando a muller está morta quedas como máis absolutamente sobrecollida, non? Porque hai moi poucas cousas que decir, parece que as palabras non chegan. Creo que levamos mostrado moitas veces a nosa repulsa, que queremos que ten que a toda a sociedade traballar como un todo para que seamos conscientes da dimensión e da importancia que ten que hoxe, que é 31 de xaneiro, no Estado xa sete sexan as mulleres mortas e hoxe unha muller galega perdera a vida despois de moitos anos de convivencia. La secretaria xeral de Igualdade recalcó que se sumarán a las concentraciones silenciosas convocadas en diversas instituciones para mañana y que se prestará apoyo psicológico a los hijos de la mujer asesinada por su marido. Hoy visitaba Ourense para presentar una guía pensada para los profesionales que trabajan en los servicios sociales y en atención a mujeres. El objetivo, detectar la violencia de género cuanto antes. E son pautas sinxelas sobre como comportarse con todos os recursos que existen, incluso, bueno, con todos como teñen que facer para acompañala, quen teñen que dar trámite e con todos os modelos de informe, os modelos para a tramitación do salario da liberdade, o modelo para a tramitación da risga, é dicir, para facilitar o máximo posible os servicios sociais, como actuar diante da violencia de xénero. En total se editarán 2.200 guías que serán repartidas por toda Galicia. El Centro Cultural de la Diputación acogió hoy la presentación de las conferencias formativas sobre sanidad puestas en marcha por el Ayuntamiento de Ourense en un ciclo que se extenderá a lo largo de los próximos meses. El alcalde Francisco Rodríguez y la concejala de Participación Ciudadana María Devesa fueron los encargados de presentarlo. Desde o Concello de Ourense, pois pretendemos al menos traballar para que a promoción da saúde a través da prevención, hai que prever, e da educación, que sexa un eixo prioritario desta actuación municipal dentro dunha estratexia que entendemos debe convertirse nun pilar básico e desenvolver iniciativas que permitan facilitar sobre todo información e tamén que permitan o asesoramento dun xeito directo especializado aos nosos veciños para favorecer a adopción de todos aqueles hábitos considerados saludables. Espero que sexa o primeiro ciclo de varios que temos pensados facer máis adiante, coas distintas temáticas de interés que creades conveniente todas as asociacións, o sea, todos os temas que a vos vos interesen saber sobre a sanidade, puxéronse estos cinco ahora mesmo sobre a mesa, pero sabedes que aquí estamos abertos a todo o positivo, entonces todos os temas que vos interesen de salud pois se levarán a cabo próximamente. Las charlas serán impartidas gratuitamente por profesionales sanitarios, mayoritariamente enfermeros y enfermeras. Entre los temas que se abordarán se encuentra la dietética y la nutrición, el riesgo del consumo excesivo de alcohol, la educación sexual o la prevención de riesgos laborales. Mamá sempre acerta. Pra min acertar é fácil. Sempre elixo Abril, o meu aceite de oliva de confianza. Garantía de sabor e calidade. Abril leva alegría ao meu fogar. Acerta sempre con Abril.